o Big Water, hai unha cousa que ten a filosofía, non? E Bruce Lee, filósofo foi, que é unha continuidade sempre do pensamento humano. A mí gústame porque ao final trata o esencial, o humano, o emocional, sentimental e social, non? E cada un trátao pois no seu contexto, no tempo que lle tocou vivir, e tamén desde o seu contexto máis pequeno. E ti recóllelo e fas todo as túas novas ideas e as túas novas teorías, que inclúen todo, inclúen tamén a persoa que ti és e a túa traxectoria, co cal sempre se pode enriquecer. Daquela, o Big Water de fluir, eu compro, pero o Big Water da lagoa, da poza onde nacen cájados, é dicir, que non é unha auga que apodrece, que é unha auga que repousa, é a miña nova teoría do Big Water, que é esta, a da inacción. E non a inacción como a un quedar parada, é a inacción, tal como eu me refiro a ela, é activa. Desde a espiritualidade, eu lin moitísima filosofía oriental e comprendo, e ademais a forma na que se escribe no Oriente, a min pareceme preciosísima, porque ten moitísima lírica e é moi poética, pero é moi máxica tamén, é preciosísima, pero logo hai que racionalizala, ti tes que lela e racionalizala. Daquela, desde esta espiritualidade, vendencho eso, é que podes chegar a creer que é algo máxico e non o é. Pero esa introspección, ese vivir o momento presente, ese ser consciente, esa meditación, cando lle quitas todo isto bonito, que a min encántame que o escriban así, é puro raciocinio. É daquela, eres ti, sendo ti, que parece unha redundancia, pero nun mundo tan superficial, onde a xente se esforza tanto polo que proxecta, ser ti son dúas palabras potentes, porque para ser ti tes que saber quen és, e ten que haber un traballo moi grande de autocoñecemento. Se ti levas anos acumulando apariencia, acumulando o superficial, todo isto que eu digo, mudei o coche, agora teño un mellor, a mí gústame esta marca de roupa porque cando saio aí, é dicir, ti moitas veces dis de que val un reloj de 3.000 euros. Son sinais de identidade, non? Din moito de ti, como ti vistes, o coche que tes, incluso pois eses círculos nos que te moves, que eu falo moito das endogamias, non? Intelectuais ou socioculturais, non? Pero para estar aí, ti tes que representar uns valores que están lonxe do humano, que son sociais, non? O sistema, evidentemente, teñen valor, pero non son valores humanos. E eu non desprezo eses valores. E hai moito traballo detrás. A xente esfórzase por iso. Que pasa? Que ti levas moitos anos poñendo o valor niso e hai que facer de vez en cando o exercicio de, e debaixo de todo isto, quen eu son. Cando a min me quitan todo isto, quen eu son? Esa idea de comezar de cero, que ten moitísima xente, non? Que eu creo que vive en todas as cabezas, sempre hai un momento na vida que dis marchaba de aquí, comezaba de cero,
que ten moito que ver con esta tendencia evasiva, joder, xa non tiña que afrontar todo isto, non tiña que cargar ca miña propia sombra, cos erros que cometín, cos erros que outros cometeron comigo, é dicir, coa miña historia. Esta idea é moi brutal, eu tamén a teño sentido, o sea, teño sentido dentro de min isto. Eses son os momentos nos que hai que entrar en quitar o superficial e ir ao autocoñecemento, e ir revisar quen eu son. Eu, dentro da miña cabeza, e a veces cando falo con xente, verbalizo así, hai dúas preguntas que me fago moitas veces. Por que estou pensando isto? E por que estou sentindo isto? Eu son intensa. Eu a veces sinto unha emoción intensa por algo, por exemplo, é que isto nas interaccións é alguén di algo ou fai algo e a min, ou seja, teño unha reacción física, sabes? É dicir, pero non sei o que é. Non sei se me enfada, se me pon triste, sabes? É como non a podo identificar. E aí entra o Big Water. E o Big Water é, pois non sei por que me pasa isto, eu pregúntome por que penso isto, por que sinto isto. E ata que non o saiba, non vou reaccionar. Big Water, a pousa, e deixa, mira esa auga, ese ti, que lle pasa? E despois reacciona. E a xente é moi reactiva. A xente sinte algo e bum! Isto é unha falta de xestión emocional. E aí hai unha falta de autocoñecemento e de madurez, porque ti, co tempo aprendes isto. Sabes? Eu de adolescente de nova, pero cando fas o teu camiño, ti chegas a este Big Water. De nova eres máis como para ir facer rafting, e logo na vida, sí, é como aquel río que nace e baixa da montaña, ao principio baixa rápido, é un rego, pero vai. E logo ti vas vivindo e vai habendo remansos, hai pozos, hai pozos onde te podes bañar, que xa teñen fondura,